Esta iniciativa de la Cámara Abierta ya la planteamos hace un año y el objetivo es sensibilizar cómo es posible llevar a cabo una carrera investigadora y compaginarlo con las responsabilidades vitales que van apareciendo o que tiene cada uno en su vida. O meu nome é Pedro Arias, eu son catedrático da Universidade de Vigo e son catedrático responsable no grupo de investigación de xeotecnoloxías aplicadas, grupo que está integrado no Cintex da Universidade de Vigo e o que facemos, o que nos dedicamos é a traballar con información xeoespacial, non? E aplicándolle diferentes tecnoloxías, metodoloxías, etc., a información xeoespacial de diferente naturaleza, de moitos tipos de origen, non? Desde traballamos con información satelital, traballamos con outros tipos de sensores terrestres, con sensores aéreos, etc., non? Temos diferentes aplicacións, isto é un ámbito moi transversal e temos diferentes aplicacións ás cales nos, aplicamos estas xeotecnoloxías, estas metodoloxías de traballo. Ahora mismo, estas líneas foron evolucionando, ahora mismo estamos moi focalizados nos temas de transporte, de infraestructuras do transporte, especificamente temas de seguridade dos usuarios das infraestructuras de transporte, tamén de coñecemento do comportamento destas infraestructuras, como responden ante diferentes situacións, ante eventos extremos, etc. E a outra liña de traballo que temos ahora aberta, que está, na cal estamos dedicando moito esforzo, en aplicacións de carácter medioambiental. Temas de como afectan, como influyen o entorno medioambiental nunha infraestructura en esta, temas de secuestro de carbono, temas de riscos, seguridade, etc. Non? É un resumo dos temas nos cales estamos a traballar en este momento. Pois moitas grazas e benvido á Cámara Aberta de Cintex nesta segunda edición. Pedro, gustaríanos coñecer un pouco como é un día da túa vida normal dende que comezas ata que rematas, pero coñecendo un pouco todo, refírome pois a xornada de traballo, pero tamén o que fas cando rematas de traballar, se é o caso que rematas. Sí. A verdade que é bon apunto que comentas, non? A ver, as xornadas de traballo non suelen ser todas iguais, non suele haber 2 días iguais, depende das épocas, dos momentos, das épocas do ano, non? Hai momentos nos cales a docencia nos absorbe moito, pois hai que preparar clases, hai que preparar material, hai que preparar exámenes, correxir, etc. E hai outros momentos do ano en que a docencia nos deixa un poquinho máis liberados e nos permite enfocarnos máis a temas de investigación. Todo isto sempre acompañado con moita xestión, demasiada xestión. Moita labor administrativa, moita carga burocrática, supoño que se unha queixa non é da miña colleita exclusivamente, non, que é algo generalizado. Enlazando co que decía, cando os temas de docencia sí que son un pouco máis, convencionais, máis clásicos, nos temas de investigación sí que é bastante tamén variopinto, bastante diferente os diferentes momentos, días, épocas do ano, non? Desde situacións nas cales estamos moi focalizados en pedir propostas, en pedir proxectos, moi focalizados, moito esforzo dedicado a eso, con moitas horas do día, porque sempre traballamos con datas límite, entonces moito esforzo para chegar a esa data límite con as propostas ben elaboradas o máis, maduras posible. E hai outras épocas nas cales, é máis executar os proxectos que temos, non? Para iso é clave, toda a estructura que temos montada de estudiantes de doutorado. Algún postdoc e o grupo de estudiantes de doctorado. Neste momento no grupo temos bastantes estudiantes de doctorado, podemos ser aproximadamente do orden de 20-25 personas en este momento. Entón, eso é, é unha labor tamén moi de constancia do día a día, na cales, organizamos sempre reunións periódicas, semanais, ir facendo un seguimento do traballo que fan, dúbidas, problemas que xurden, ir solventando, non? Entonces,
en fin, todo é bastante pouco estándar, digamos así, non? Non temos unha labor de chegar, sabes o que tes que facer, bueno, en fin, non? Sabes o que tes que facer, pero digamos con moitas variacións, moitas reunións tamén, moitas reunións con colaboradores, ben nacionais, ben estranxeiros, na execución dos proxectos, viaxes tamén para a execución dos proxectos, a congresos, conferencias, bueno, digamos que é moi variado, non? A duración das xornadas é un pouco complicado, porque, en fin, non todos os días temos a mesma presión e a mesma carga, entonces, bueno, pois, en fin, cando acabas o traballo? Bueno, pois, depende un pouco do día, non? E dos fines de semana, moitos fines de semana temos que dedicar a estas cousas, moitos sábados, moitos domingos, entonces, bueno, pois, en fin, é difícil de facer un resumo de cal é a nosa ou a miña xornada laboral, non? De como, digamos, intentar marcala por unhos parámetros, en fin, así claramente marcados, non? Todo isto intentando conciliar, pois, con vida persoal, bueno, en fin, xa te imaginas. A pregunta que xurde é se as fins de semana tamén as tes que adicar ao traballo moitas veces, como fas para poder compaxinar os momentos de a vida familiar pódeche demandar co traballo? Pois, a ver, como fago? Mal, porque, en fin, non, eu son consciente que a miña vida persoal se sacrifica moitas veces por a vida laboral. Bueno, non só eu, que ao final eu, pois, ao mellor non me importo tanto, pero sí todas as persoas que me rodean, non? Eso é o que máis me fastidia e máis digamos, menos consigo superar ou mellorar esa parte, esa faceta un pouco do tema do traballo, non? Entonces, pois eso non o levo ben, pois sacrifico moitos días que non tiña que sacrificar ás persoas que me rodean, a miña muller, meus fillos, etcétera. Pero bueno, isto é o problema que ten cando fas algo que che gusta. Cando fas algo que che gusta, pois moitas veces saber cortar, saber parar non é fácil, non? E a veces sacrificas cousas que son máis importantes, sí, sin dúbida, non? Sin dúbida, vamos, en fin, o teño clarísimo, pero o día a día é complicado controlalo e saber pois cando tes que decir non e cando tes que decir sí, non? Entonces, bueno, pois cada vez, bueno, intento eso, que a miña vida persoal non se vexa afectada, pero, bueno, non o podo negar que sí, que está afectadísima, seguro, non? De feito, falando con outros investigadores e investigadoras do Cintex, comentaban que a flexibilidade é algo importante porque ao final o que fan é, pois, dende que me ergo xa abro o correo, miro as mensaxes, o importante, despois levo a nena ao cole, despois volta outra vez, despois reunións, despois tal, e así é como Sí, ir perfectamente, flexibilizando para poder perfectamente. cumprir coas responsabilidades e coas necesidades que tamén surxen. Tal cual comentas. Bueno, eu o tema dos nenos xa non o teño, porque xa son grandes os meus fillos, xa son maiores, xa viven independentes, non viven con nós, non? Pero tal cual o que comentas, pois, en fin, te levantas e primeiro ves a ver se hai cousas urxentes, se che chegou algo co que non contabas, logo intentas, pois, en fin, facer un pouquiño de vida familiar, de organizar o día, despois xa te ves ao traballo, en fin, é esa dinámica, non? Reunións polo medio, reunións programadas, outras non programadas e que de repente xurde a necesidade, que hai que ver un problema, tallar algo, chegache un aviso, moitas veces, vamos, non? De problemas burocráticos administrativos, de algo que está mal, de algo que hai que correxir, que hai que reenviar esta factura que foi rexeitada, en fin, non. Eso é a constante, estar todo o día, pois, en fin, superando os problemas e as olas que te van vindo, pois intentando ver como as vas capeando, non? Agora dis que os teus fillos xa son independentes, pero nunha etapa anterior, Sí. por exemplo, cando naceron, tiveste oportunidade de ter a baixa de paternidade? Entendo que é algo moi recente, que agora os homes tamén, os pais ten as
16 semanas, pero antes non existía. Eu son deses de antes. Eu, cando naceron os meus... Eu teño 2 fillos, un fillo e unha filla. Cando naceron eu tuve 2 días por cada un de baixa, non? Foi o que tiven, 2 días foi o que naceu, e o día seguinte para entregar os papéis ao xulgado e pouco máis, non? Entonces, bueno, pois, en fin, agora vexo o sea, naquel momento nos parecía algo, bueno, que era normal, que era, bueno, non sei, non te plantexabas que podía haber outra realidade, non? Entonces, agora ves outra realidade, eu sinto, bueno, pois, en fin, o sea, estou totalmente de acordo e sinto envexa sana desa situación e, bueno, estou totalmente de acordo en que é necesario, non? Todo isto que significou? Pois que eu me perdín moitas cousas de meus fillos e meus fillos se perderon moitas cousas miñas, clarísima, máis alá de incluso destas 16 semanas, digamos, ao longo de toda esta vida e todo desta vida profesional e todo motivado por unha cousa, un aspecto que pode ser moi positivo e moi negativo, que é cando che gusta o que fas e cando te apasiona no que estás no teu día a día, pois, en fin, hai veces en que non acabas tendo claro que onde hai que parar, a vida persoal, o importante que é, bueno, hoxe non podo, hoxe tiña que levar os nenos, non puiden, tal, chamas, oye, por favor, tal, pero o día de hoxe non volve. Hoxe o perdiche, mañán xa é outro día, non? E non eres consciente cando estás sumido, cando estás metido en esas dinámicas. Eu, polo menos, non era todo o consciente que debería, non? E que agora miro hacia atrás e digo, bueno. É moi importante ter esa rede de apoio para conseguir que non frenar a carreira investigadora, para compartir esa responsabilidade. Veño agora, non, aos tempos no que é posible ter esa baixa de paternidade, é posible ter esas opciones de cara á conciliación, como a flexibilidade laboral, e tamén porque agora o normal é que as dúas persoas da familia, os pais, nais, traballen ao mesmo tempo. Penso que iso que é moi importante, o que se está a facer agora, de tratar de repartir, de implicar tamén os pais, porque no teu caso nin sequera tiveches a oportunidade de compartir ese período de baixa de paternidade. Entón quería saber, xa sobreentendo polo que estás a falar, a importancia desas medidas, se consideras que deberíanse aplicar máis medidas máis aló das que xa se están a implementar. A ver, bueno, pois un pouco na liña do que comentaba antes, non? Eu considero que o camiño é axeitado, pero queda moito todavía por recorrer. Eu o vexo por compañeiros e compañeiras meus do grupo, nos cales, en fin, pois estou no día a día, pois, en fin, son máis novos que a min, están agora pois tendo familia, fillos, etcétera, e vexo que na maioría dos casos si teñen o disfrute da baixa por paternidade, maternidade, etcétera, pero non desconectan, non deixan de traballar, siguen aí, atenden os correos electrónicos, vamos, nos procuramos ou intentamos no grupo que eses tempos se respeten e intentamos que, en fin, eso sea algo moi claro e que dende o ámbito laboral non se interfiera na súa vida persoal, non? Pero é algo que é inevitable e as persoas mismas, esas persoas, eu doume conta como, de alguna forma, na maioría dos casos, non queren desconectar porque, de alguna forma, supón perder oportunidades, perder, digamos, capacidade no ámbito profesional, non? Entonces, a pesar de que é algo que, bueno, que todos temos moi claro e que, en fin, eu o teño clarísimo, estou vamos, en fin, non me ofrece ningunha dúbida, bueno, pois vexo que a realidade é complexa e complicada. Entonces, unha persona, se desaparece 16 semanas, nestos ámbitos de investigación, en fin, de todo este ámbito universitario, pois eu entendo perfectamente que sintan que
son 16 semanas que se van a notar na súa trayectoria. Entonces, eu entendo a súa forma de ver as cousas, eu a mellor as vería igual, non o sei, non? Entonces entendo que, bueno, pois que lles costa esa desconexión, e que siguen estando aí. Están de baixa, sí, pero siguen estando aí, non? Mira, hai un tema que tamén que non quería deixar de destacar. Estamos focalizando todo hacia... Ben produto todo da edade, non? Estamos focalizando todo hacia temas de descendencia, ter fillos, etc. Pero algo que aos da miña idade nos está afectando non é tanto a descendencia, sino a ascendencia, non? E tampouco eso ten a relevancia nin o recoñecemento que debería de ter. Porque, pois eso, chegado unha edad na cal os teus fillos independizan, fan a súa vida, pero pasan a depender de ti os teus pais, etc., e próximos, non? Entonces, eso é algo tamén moi relevante, e que, bueno, pois personalmente a min ahora me está afectando, e que, bueno, pois tampouco ten ese recoñecemento, e se queres, baixo o meu punto de vista, o mellor non é un punto de vista obxectivo, ten menos recoñecemento que o de que a época de natalidade, de ter fillos, etc., non? Os ascendientes é algo que, bueno, que non é algo que nin socialmente, nin internamente, nin laboralmente teña o recoñecemento do esforzo que supón e do desgaste persoal, mental, etc., que supón ese tipo de situacións, e que chega dun momento da vida, casi todos acabamos sufrindo, vivindo, non? E, bueno, e tamén o quería destacar. Outra cousa, xa que ti traballas en proxectos internacionais, se tes a visión ou atopas diferencias con outros países nos que estiveras ou persoas, investigadores e investigadoras que coñezas, como abórdase ali ou nos seus circunstancias o tema da conciliación, se atopas diferencias? A ver, bueno, a miña experiencia, eu sí, a pesar de que, como ben dices, pois temos bastantes proxectos internacionais, levamos anos traballando en proxectos internacionais, proxectos europeos, tampouco a miña relación con estas persoas, tampouco chegamos a un nivel de confianza tal no cal compartimos este tipo de situacións, non? Entonces, bueno, en fin, é complicado para min facer un diagnóstico de como nos seus respectivos países, universidades, centros de investigación, se articulan as medidas de conciliación, non? E vexo como todos os temas de persoais e de vida persoal o teñen moito máis claro que o temos nós. Ou polo menos o que teño eu, non? Te poño un exemplo moi fácil. Con investigadores do centro norte de Europa, unha reunión despois das 5 da tarde, imposible. Nos, se nos dicen ás 6, 7, 8, estás aí. Eles, despois das 5 da tarde, cortan. Non hai. Non hai, baixan a persiana, non? Entonces, bueno, en fin, eso probablemente o mellor é un problema meu persoal, e o mellor se eu me disciplinara e marcara, pero, bueno, en fin, é o que hai. Eso vai máis, creo que incluso no que é o estilo e a forma do país, non? E as costumbres do país, non? En España, pois, en fin, é normal o que decíamos, reunións despois das 5 da tarde, é normal, é habitual, as empresas, etc., e, bueno, elevan a esas dinámicas, non? E hacia o centro norte de Europa, eso é diferente, clarísimamente. Supoño que debería de empezar por unha concienciación de todos, de cada un de nós, e despois acompañado de pois medidas, recomendacións desde o que son as institucións e desde o que son os organismos que, bueno, pois que, vamos, que xestionan os ecosistemas de traballo e os grupos de traballo, non? Pero debería de partir moito de nós, de unha concienciación pola nosa parte, non? Pero clarísimo, vamos. Pois, Pedro, agora o que vou pedir é que envíes a túa mensaxe ou reflexión ás persoas que están a escoitarnos. O que recomendaría é, basando na miña experiencia, non cometer os errores que eu cometín, ter claro donde debe de acabar a vida laboral e donde debe de empezar, ou os límites entre vida laboral e vida persoal, ter claro que o traballo non é o máis importante, e non deixar de, digamos, non perder isto nunca de vista, non?
a vida persoal, en fin, vives ou a deixas pasar, é unha pena deixala pasar, en fin, sendo a vida tan corta como é das persoas, non?